O Goberno da Pobra arroupa a veciñanza na defensa da sanidade pública logo da aprobación dunha declaración conxunta. Puxo o foco na falta de cobertura estable das prazas médicas e a necesidade do PAC todos os días da semana. O Salón de Plenos da Pobra encheuse esta mañá na que o Goberno municipal compartiu unha declaración conxunta en defensa da sanidade pública. O escrito conta coa sinatura de Nos Pobra, BNG, PSOE e veciños independentes da Pobra, atendendo a unha solicitude que naceu da plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza. Pretendía ser unha declaración institucional, pero, bueno, se falou co PP, consideraron que era oportuno engadir algúns cambios que, bueno, no meu entender non resultaban demasiado sustanciais, pero sí que podían desviar parte da responsabilidade hacia outras institucións que non son as que teñen precisamente as competencias sanitarias en Galicia. Consideramos que esta é unha declaración proposta pola Plataforma pola Defensa da Sanidade, non polo Goberno do Concello, e que, polo tanto, debemos respetar ao máximo o seu sentido orixinal. A declaración conxunta dos grupos municipais Nos Pobra, BNG, PSOE e VIPS arroupa a veciñanza e súmase á defensa da sanidade pública universal, gratuíta e de calidade. Como un dereito fundamental de toda a cidadanía e un dos piares esenciais do noso estado de benestar. Nos últimos anos, a cidadanía da Pobra do Caramiñal ven manifestando unha crecente preocupación pola situación do seu centro de saúde, derivada da insuficiencia de profesionais sanitarios, das dificultades para obter citas nun prazo razoable e da perda de servizos que históricamente se prestaban no noso municipio. Esta realidade está a provocar unha maior presión asistencial sobre os profesionais existentes. Ademais de dificultades para os usuarios do sistema sanitario público. Vidal apunta que unha das maiores preocupacións é a falta de cobertura das prazas médicas de forma estable no centro de saúde local. Así como a ausencia dun servizo de atención continuada en horario de tarde, circunstancia que obriga a numerosos veciños e veciñas a desplazarse a outros municipios para recibir atención sanitaria urxente, contribuindo, ademais, á saturación doutros dispositivos asistenciais da comarca. O Goberno municipal considera necesario que as administracións competentes adopten as medidas precisas para garantir unha atención sanitaria acorde cas necesidades da nosa poboación, reforzando os recursos humanos e materiais do sistema público de saúde. O Goberno municipal manifesta no escrito a defensa dunha atención primaria forte e de calidade, a necesidade de contar co persoal sanitario preciso, a conveniencia de reforzar os servizos de atención continuada e urxencias que dan cobertura á veciñanza da Pobra do Caramiñal, co obxectivo de evitar desplazamentos innecesarios e contribuir a unha mellor atención sanitaria na comarca. Cuarto, a súa solicitude á Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia para que valore e atenda estas necesidades ca máxima celeridade posible, en beneficio da saúde e do benestar da cidadanía. Finalmente, o Goberno municipal da Pobra do Caramiñal quere reafirmar o seu compromiso ca defensa dunha sanidade pública de calidade. O alcalde pobrense afirma que defender a sanidade pública é defender a igualdade, o benestar e a dignidade de toda a cidadanía. O domingo ás 12 da mañá sairá do centro de saúde unha manifestación que percorrerá as rúas do municipio reclamando os médicos e servizos que precisa a Pobra.